Isto é un manotazo encima da mesa da empresa. Aquí o que somos son dous cabezas de turco. A empresa acaba de dar un paso moi peligroso, moi peligroso. Me levo traballando xa na empresa de hace 7 anos por unha acusación aí dunha falta de seguridade. Vémonos despedidos, un despido insusto e desproporcionado. A causa foi moi rápida. En cuestión de 3 horas ás 4 horas estaba o informe redactado polos nosos encargados, xa estaba na dirección. Pasou no encargado, pasou no ao jefe de personal, e o jefe de personal, que hoxe en día son meros tramitadores, pasou xa para a dirección. Nunca jamás esta empresa pudo ter ninguna queixa de nós en cuanto a noso traballo. Nunca jamás. Hoxe en día aquí as cargas de traballo son terribles. Terribles que non podes nin parar a beber un pouco de auga. Estas son as cartas dos compañeiros, vale? As cartas que lle transmiten as sancións, neste caso despido disciplinario. En estas cartas non hai ni un solo vehículo dos que aquí se dice que teñen ni un solo defecto de seguridade, ni uno. Temos que pensar que a medida que tomamos a sección sindical que están levando a cabo dous compañeiros, non? Dos compañeros que son hoxe en día os máis veteranos da executiva da sección sindical, estamos falando do compañeiro Enrique, que ten 61 anos, o compañeiro da Pía, que ten 59, que viviron épocas moi duras nesta estación de traballo, e cando tomamos esta decisión era porque xa creemos que isto xa son rondos límites, non? É dicir, este centro de traballo ten a súa historia, creo que está aí na memoria histórica de Citroën Hispania, e nunca, nunca, e iso sí que poden dicir incluso eles que están hoxe en día aí, nas súas carnes se viviron tanta represión laboral como a que se aplicaron contra estes dous compañeros de traballo. Aquí se pode, xa digo, teñen ferramentas legales como é o Código de Conduta Laboral que vai dende unha molestación até unha sanción grave de 60 días. Estes compañeros nunca, nos 14, casi 20 anos que teñen de antigüedade no centro, nunca foron sancionados nin con 20, nin con 30, nin con 10, nin con 60 días. Nunca, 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 nunca. E resulta que ahora, todos somos traballadores, hoxe en día, e temos que entender que estamos sometidos a uns constantes ritmos de traballo, baixo unha cadena que marca o ritmo, que neste caso afecta moitas situacións, non? Son só as composicións, as cargas de traballo, ritmos elevados, o aspecto físico, as nosas problemas sociales, que tamén somos personas humanas, já estemos na nosa cabeza, e ahora, pois parece ser que esta dirección tamén, esta dirección de cursos humanos, o que pretende ahora que tamén cargamos nas nosas mochilas e nos nosos repartos de traballo, coa tortura e o medo. E iso non se pode consentir.